temos corroborado absolutamente con intervención que o Concello, neste momento, debe á Mancomunidade da Serra do Barbanza 4 millóns de euros. Neste momento, porque esta cifra, como xa dixen en ocasións anteriores, é unha cifra de prudencia, pero que seguramente se vexa incrementada considerablemente, podendo chegar ata os 6 millóns de euros. Vale? Pero vamos a considerar que neste momento hai 4. A parte deso, temos contraídas con outras administracións públicas 1,1 millóns de euros. E temos en facturas, que vai explicar Manolo a continuación, sin consignación un pouco máis de 1 millón de euros, que entraron nos últimos 2-3 semanas. Ante esta situación, o novo goberno citará as empresas para validar a realización dos traballos e servizos prestados, que ademais de carecer de consignación orzamentaria, non contan con contrato nin foron fiscalizadas polo Departamento de Intervención. Citar a todas as empresas que presentaron algún tipo de factura para validar de algún xeito que eses traballos efectivamente se fixeron, en que condicións, e tamén quen foron as persoas responsables que encargaron ese tipo de traballos sen consignación. Queremos deixar claro que este goberno non pagará nin un só euro de facturas que non estén xustificadas e con encargos por parte de quen lle correspondera naquela situación. Como vos dixen antes, todas as facturas, todas, absolutamente todas, teñen irregularidades na contratación, todas, prácticamente. Ningunha delas ten fiscalización da intervención municipal. Isto quero que quede moi claro porque é unha das cuestións máis importantes. É dicir, durante estes 15 días chegaron facturas de outras anualidades que temos que afrontar o pago este goberno. Ademais da situación de endebedamento, dende o Executivo denuncian que tan só quedan 600.000 euros no remanente de tesourería e todas as partidas agás o pago de salarios están esgotadas, polo que é moi probable que acaben por incumprir o principio de estabilidade financeira. Dos máis de 4 millóns dos que presumía o anterior goberno, 2,5 son fondos da RD, polo que só poden destinarse a proxectos turísticos para os concellos da Ría da Estrela. Ademais do desaxuste contable, os responsables do actual goberno denuncian a ineficiente xestión municipal que comprometeu servizos básicos como a limpeza ou a depuración. Son moitas as licitacións urxentes que están a realizar dende o Concello de Noia para garantir a prestación de servizos básicos. Neste sentido, son moi críticos co goberno saínte en materia de xestión. Encontramos tamén licitacións urxentes que hai que facer, como a limpeza viaria, o punto limpo, seguros dos vehículos de responsabilidade civil, análisis da calidade de auga e moitos máis que se estaban tramitando. Tamén atopamos, e tamén hai que dicilo de forma clara, un punto limpo que estaba prácticamente cerrado ao público, é dicir, non tiñan contratado un servizo que levase todos os containers que estaban cheos e, polo tanto, a cidadanía non podía depositar ali os seus enseres. E, xa, por non entrar a valorar na situación das brigadas de obras e tamén de limpeza viaria e tamén de forestal, que non tiñan unha programación definida cando entramos. Denuncian o mal estado de instalacións como a piscina ou o Coliseo Noela, que tivo que ser pechado ao público. Tamén o resultado de obras executadas recentemente, como o alumeado da Carcasía, que permanece inoperativo, ou o albergue da Chaínza, que carece de conexións e saneamento. Nesta mesma liña destacan os problemas da etapa da EDAR, a pesar das actuacións que se están a desenvolver na actualidade, insuficientes para resolver os problemas que acumulan. No caso da depuradora, denuncian que a instalación non presta ningún tipo de servizo dende que se iniciaron os traballos, vertendo as augas residuais directamente ao mar. A planta está absolutamente paralizada, sin realizar ningún tipo de depuración dende o mes de febreiro aproximadamente e está en obras, son unhas obras que está executando Augas de Galiza, que rematarán previsiblemente sobre o mes de maio do ano que ven. Co cal, durante todo este tempo, a depuración de aguas da vila non está funcionando.